One foot in front of the other. Hoxe en Padexando coñeceremos a historia de superación da campeoa en paracanoe Elena Naveiro. O kayakista Iván Alonso someterase ao noso test. E pasaremos unha xornada de adestramentos co Club Piragüismo Pollo Conservas Pescamar. Pois eu empecé no piragüismo con 13 anos e cando tiña 14, ano seguinte, viñen para aquí para o centro de tecnificación e fixen aquí BUP e adestrín. E despois fumo outra vez para o Grove para facer COU e xa deixei. Empecé na universidade, despois casíme, dediquime a facer atletismo, xa o piragüismo gustábame, veíao, pero xa as circunstancias da vida, traballaba moito de enfermera e de fisioterapeuta e xa non remaba. Sempre vivín para ir para o deporte, pero de un distinto deporte. Eu tiña claro que quería estudiar, quería quitar unha carreira e poder ser algo que non fora só o deporte. O mellor hoxe en día cambiabas a perspectiva, pero daquela eu creo que fixen eso, o correcto, estudiar. Pois fixen primeiro de INEF, fixen máster de fisioterapia para o deporte e agora, últimamente, fixen o máster de profesorado e dedícome á docencia. Meu home corría. Entón, bueno, por ter algo en común, empecé a acompañar a unha carreira, empecé a correr e despois engancheime e fun todo seguido. Esas subidas de adrenalina que che dá tantas pulsacións era difícil de olvidar. A verdad que foron bons anos. Por unha lesión, algo quizás máis fuerte que unha lesión, porque apareceu unha necrose de astrágalo, o sea, o hueso do tobillo morreume. Entonces pudreu e non teño hueso. Ao principio diagnosticaronme de forma casual unha necrose, seguía correndo, seguía estando ben, decíamos ao médico, bueno, vamos a facer unha biopsia por se acaso é un tumor e estamos mirando para él, e fixen un tumor e collín unha infección no quirófano e a raíz de aí deformouseme todo o pé. E xa nada, foi operación tras operación tras operación, opereime 10 veces. E bueno, e sigo estando mal. Son as cousas da vida que nunca pensas que che van a pasar hasta que che pasan. El momento línea del Mar Marido Parada. E estaba facendo INEF e tiñamos que facer un traballo de algún deporte. Eu quería, claro, facelo de atletismo, porque era o que máis sabía. O do atletismo xa estaba todo collido. Nada, o único que me quedaba era o piragüismo. Entón, pedílle ao Breogán se me deixaba unha piragua e unhas palas para facer a demostración na clase. Cando as fun a devolver, dixeronme, mira, por que non probas a dar unha volta, non sei que. E entonces dixeron ya meu home, ven, a ti tamén te deixamos unha piragua que non volca e tal, non sei que. Entonces, claro, como el quería probar, pois eu tamén probín e xa me enganchín e xa quedamos os dous. Tamén me daba vergoña empezar outra vez no piragüismo, porque claro, cando deixara tamén deixar o alto e agora empezar outra vez así de cero, eso, non sentirte a sombra do que eras, pero bueno, empecé, gustoume e aquí estou. A ver, no campeonato de Europa que quedei quinta, estou moi orgullosa porque fixen moi boa marca. E o ano pasado que ganei o campeonato de España, pero que estaba a unha semana de dar a luz, pois tamén me sinto moi orgullosa. O que pasa que, bueno, a veces non podes decir que estás embarazada porque parece que é como se fora unha enfermedade contagiosa. Cando estás embarazada parece que a xente di,
Entón xa non se toma en serio o deporte, como se tuveras que elegir entre unha cousa e outra, como se non pudera ser compatible. Non creo que sea así. Por tempos clasifiqueime para Río, pero non pasei o recoñecemento médico, porque a nivel internacional tiña que pasar 2 recoñecementos médicos internacionales para que che deran o estatus de definitivo. E como empecé a competir tarde, só me deu tempo a pasar un. E deronme o estatus de definitivo no Campeonato de Europa, que xa era fora da clasificación. Pero bueno, quedei aí ás portas. Eu creo que todos os atletas este ano van a estar moi fortes, entonces vai a ser difícil porque os rivales van a estar a tope. Claro, é o obxectivo de todos. O soño de calquera é poder ir a unhas Olimpiadas, unhas Paralimpiadas. Entón, sei que vai a ser duro, pero vou intentar. Non me considero unha deportista como outras que vexo, porque evidentemente non o son. Eu traballo, teño fillos, teño familia, non vivo do deporte, pero esforceme todo o que podo. De superación, podría superar ser mellor, pero a verdade é que creo que lle boto bastante moral. A verdade que o deporte feite sentir emocións que non sintes co resto das cousas, ou polo menos a min. Hola, son Iván Alonso e isto é Padexando. Non saques la ayuda de Patri, que quedo moi mal. Azul. Tui. Uf, México. Mentillas, si podemos repetirla. No, ostras. Vengadores. No tengo, escucho de todo. Vamos a la playa. Las dos. Manuel Busto. Judo o ciclista. El hormiguero, perdón, serie. ¿Cuál era? Vale. Vente para aquí. Fariña. Tortilla de patata. Pero lo corrijo, sí, lo arreglo, lo arreglo. Tortilla, pero donde esté una crepe, que se quite el resto. Instagram. El guiño. Un guiño. Esa que miras así como diciendo... No, ¿qué me estás a decir? Nós estamos aquí en Poio, en Combardo. Nosotros no club ahora mismo dedicámonos moito a canoa, máis ben que o kayak van cos pequeniños, e mentre van crecendo, ya eles mismos queren coller as canoas. Cuando collín o club, que todo o mundo diversificaba, é dicir, tenía kayak e canoa. O problema había a hora de competir, que tiñamos 2 cadetes kayak e 2 cadetes canoas. Que problema había? Que se deixaba un chaval de remar, quedaba solo e deixaba. Entón decidimos que había que intentar enfocar unha actividade. Un pouco de enfoque foi iso, un pouco para que os rapaces tiveran embarcaciones competitivas de equipo. O 2019 foi bastante bo. A nivel individual temos rapaces nas categorías inferiores, na senior,
en medalla nos Campeonatos de España. Adrián e Sergio son os pallistas que temos no equipo nacional, os nenos pequenos, os infantiles. No Campeonato de España sacamos 3 medallas, creo que foron, e no absoluto creo que foron 10 medallas sacamos. Desde el 2004 hasta ahora, en 15 años, hemos tenido igual 10 internacionales, que yo creo que para un club pequeño é moi importante, ¿no? É importante traballar con referencias, é dicir, se tes rapaces en categoría senior compitiendo cos mellores, é moito máis fácil que os rapaces teñen un foco para traballar, ¿no? Al principio, cando empezou a temporada, todos os rapaces teñen mono de empezar a coller a piragua, baixar a auga, gustalle moito. E logo, cando empezan os entrenamentos duros, xa vais notando que costalle un poquinho máis. O peor momento económicamente foi o mellor momento deportivamente. Tivemos unha cantera moi boa e en el 2010 salieron os rapaces prácticamente sin medios económicos, simplemente por o traballo, o esforzo, a constancia. Cristo é Padre Santo! Calle 3, Adrián Sergio. En primera posición, muy bien subiendo a la 1. Tenemos la calle 3, Adrián Sergio. En primera posición, muy bien subiendo a la 1. Son dous rapaces que llevan remando xuntos desde que llevan en pollo, conócese ben e saben a opción de un e de outro é de máis xuntos. É o barco que se compasina moi ben. Sergio non tendría autocompañante igual que Adrián e Adrián non iba a ter autocompañante igual que Sergio. Eles participan no C2000, que é a distancia olímpica. Ahora, despois deste ano que non conseguiron clasificarse, creemos que non chegaron de forma óptima ao Mundial. Despois de non clasificarse foron a Tokio, a un preolímpico que hubo, e allí sacaron medalla, quedaron terceiros. Son rapaces traballadores e a ver que consiguen. O mellor momento por rendimento deportivo, para mí, foi a vez que conseguimos o triplete en C1 Junior en Campeonato de España. Es decir, non he visto ningún club que dominara primeiro, segundo e terceiro a nivel absoluto. E tuvimos a sorte de que os 3 rapaces habían ganado e uno deles é Sergio Vallejo. Foi como decir, os clubs pequenos existimos e os clubs pequenos traballamos, o bo traballo sales. Este ano tuvimos 2 rapaces infantiles B, que é o primeiro ano que se man canoa, que Nico e Germán, que quedaron, os dos quedaron primeiros aquí en Galicia, ganaron o C2 tamén aquí en Galicia, e logo fomos además no Campeonato de España que hubo aquí en julio. Nico quedou terceiro a nivel nacional e Germán quedou cuarto. Son rapaces traballadores e creemos que teñen posibilidades de seguir crecendo e mellorar moito máis.